O consultorio de Roberto. O consultorio de Roberto, o consultorio de Roberto, o consultorio de Roberto, xa está aquí, xa podes chamar. Consultorio de Roberto, onde vostedes poden mandar audios cas consultas que queiran. As que queiran. E Eva e eu, que somos xente listísima. Totalmente. Listísima. E estudiada. Listísima. Vamos contestar e intentar dar solución aos seus problemas. O que queirades, O que queirades, calquera cousa. Calquera cousa Como era que vos aquilo? perturbe. Que os perturba, que os atormenta. Que os atormenta, o que queirades. Como reiría aquela señora que daba... Acordamos, aquela que salía de Como se noite. chamaba? Llámame, soy Esperanza Gracia. Esperanza Gracia. Sí, sí. Chea de anillos. Jubilouse, non? Jubilou? Sí. Ai, pasou a mellor vida. Bueno. Arrancamos. Veña. Porque nos chegaron esta semana, bueno, a anterior semana xa nos chegou algunha consulta. Vamos ca primeira. Boas, son Alberto. Quería facer unha consulta sobre unha situación que me pasou este fin de semana. Viñeron a miña casa os membros da Comisión de Festas para pedir cartos. Pregunteilles canto era a cuota deste ano e dixeronme o que levaba a riñonera que eran 50 euros, pero que, vamos, que era o mínimo. Deronme a entender que tiña que dar máis de 50 euros. Que fago logo? A ver se entendín ben. Viñeron os da comisión. É que iso pasoume a min. O que? A min viñeron á casa tamén os da comisión de festas e dixeronme, é para a festa? Dixo, sí. O ser dous en unha riñonera é para a festa, non era... Ibas ti pedir pa... No, estaba na casa. Ah, vale. E dixeronme, para a festa, e dixen eu, canto hai que dar? E dixeronme, a cuota é 50, pero cada un dá o que quere. Que quixeron dicir aí? Entendedes, non? Eles dixeron, a cuota é 50, pero cada un é o que quere. Eu entendo desde, na miña humildade, co que quixeron dicir é, a cuota é 50. Sí. Pero tú, cabrón, menos de 200 non che vamos a admitir aquí. No. Claro, Conste que está feo, porque esa cota é 50 é 50. Eu creo que o mínimo neste caso son 50. No, pero que está mal. Se a cota é 50, son 50 para todo o mundo. Bueno, pero si ti queres ser generoso... Pero por qué? Para deixar os máis de menos? Bueno, porque... No, porque tú das máis e estás facendo de menos ao veciño. Eu, por eso, dinlle 48. No, pero es que é unha competición, a ver quen dá máis. No, eu creo que no. Pero bueno, sabe, os das comisións de festas que andan por aí, que, Dios mío, que teñen moito traballo, pero que poña unha cota. Pero xa hai unha cuota, dixeronche 50 Vale, euros. pero se hai unha cota para que di. Pero cada un... Bueno, porque eu creo Hai unha que cota, a sempre unha cota é sí. 50. Sí. Que pasa? Que agora están jodidos os da comisións porque está prohibido poñer o que deu cada un na porta da iglesia. Tuvo que prohibir a ONU, Bruselas, tuvo que entrar aí. Que antes facían eso. É que non se pode, Claro. por privacidade de datos. Pero bueno, Tú das, no teu en Rianxo. En Rianxo a cuota son 80 euros. E tú canto deches? Eu digo 80. Ai, canto vou dar? Si, son 80 ao matrimonio. Ostras, Os solteiros non sei. Por seguro que foron esta, mira, Eva Iglesias, co que gana e nos dá 80 euros. Pero a mí nunca me dixeron que podía dar máis. Ai, No. tiñas medo que lles parecera mal, que lles dera mal. Vale. A ver, eu o que quero é ir á festa tranquila e poder saludar aos veciños, sabendo que paguei a cuota e xa está, e todos contentos. Sí, vale. Son 80, son 50, xa está. E hai moitos que che din a voluntad. Que se che din a voluntad, canto das? A min eso dimo normalmente o compoñedor. Me dice a voluntad. No, pero hai moitas comisións de festas que che din a voluntad. Pero a min deron un recibí, Sí, a mí tamén. Sí. E o meu é polo banco, Ah, sí? Transferencia bancaria. En Rianxo somos moi modernos. Vale, vamos ca seguinte consulta no consultorio de Roberto. Vamos. Chámome Fran. Quería che dicir unha cousiña, que estaba eu outro día ali argallando na habitación de miña mãe
buscándolle unhas cousas aí no caixón, pero ela estaba na cociña e non sei como deu, pero debemos coitar desde a cociña e mandou un perro. Non sei que estás buscando, pero aí non está. Unha consulta que tiña. Como sabía a miña nai que iso non estaba aí se nin sequera sabía o que eu estaba buscando? Ostras, cuidado, Isto é moi típico. Dicille, non busques que aí non está, sin saber que estaba buscando. Eu como madre podo dicir que é verdad todo isto. A min pásame ca miña filla e pásame máis co meu marido, que nunca encontra nada. Non serás capaz de dicir, a ver se vou ter que ir eu e aparece. Esa é a frase. E aparece, Sí, sí. Parece que é magia, Sí, pero... Sí. E aparece. Bueno, eu creo que... igual sabía o que estaba buscando. Pero na habitación da madre, que estaba buscando na habitación da madre? Ostras, é verdad, na habitación da madre. Claro, é que esa é a pregunta. Eu a habitación de meus pais sempre a respetei moito. Eu non a toquei nunca. Ahora toda unha libertad que entran os cativos, eu teño estando a mellor andando en cousas Con que? deliciosas. E entrar os fillos na habitación, para que mierda é iso? Eu na habitación de meus pais non entraba. No, eu tampouco. Eu respetaba eso. Como? Eu só entraba, co respeto que había nesa casa, eu só entraba na habitación de meus pais a roubarlles cartas. Nada máis. Nada máis. Ves? Tu non levaste susto de que... non levaste susto de que entrara a tua filla na habitación e... Espera. No. No. Pode pasar, De que estuvera eu... Sí. Non, aunque fora co teu homo, con porque a miña filla dorme moito cos abuelos, entonces teño... E aos abuelos non... Teño libertad. E aos abuelos non é fácil que os pille, non? Non queremos, non queremos. Vale. Vamos con a última consulta, por favor. Hola, Robert. Mira, son Loli de Ortigueira. Quería falar eu co señor ese que trouxeches ao programa que venden nas casas. É un craco, tío, ese, Mira, eu teño unha casa aquí en Couzadoiro, ten 200 metros cadrados, non sei cantas hectáreas. Foi un muiño antigo, 5 dormitorios, unha bañera criminal. A casa está feita de pedra. E ten as ventanas e as portas novas. Nunca un ladrón entrou. Roberto, ti que me dis? Aconsellame, falo co señor ese que leva unha comisión ou vendo eu por min? Espero a tua resposta. E co señor ese, sabedes, o que vendía as casas da aldea que estuvo aquí? Sí. Ese señor tirou o teléfono móvil ao mar. Non pode vivir. Non pode vivir máis. Non pode vivir ese home. Agustín Pacheco era. Agustín. Agustín Pacheco se chamaba. Nunca un ladrón entrou, dixo a muller. Iso que... Non, un ladrón. Ah, sí? Non, dixo que nunca entraron un É ladrón. máis interesante se nunca entrou un rato. Un ladrón. E unha bañera criminal, dixo. Pero que quere dicir que non entrou ningún ladrón? Eso é bon ou malo? Igual Quer dicir que é unha mierda de casa, xa non entrou ningún ladrón. Porque está moi ben asegurado. O mesmo era tipo romántico, falaba de que nunca hubo home ou algo. Que non... A xente quere vender. A nós siguen chamando xente á oficina nosa. Que va? Sí, a partir de que veo a Agustín Pacheco aquí para vender as casas da aldea. Chámeno a él que se joda, que é o que gana os cartos. Non nos molesten a nós. Chamen a Agustín Pacheco.